Home, Paco, que tal? Hombre, que alegría. Que tal? Como estás? Bueno, mira, que casualidad estaba lendo este libro teu sobre Hotel Roma. Para, senta aquí, así vamos entrando nesta vía. Veña, falamos un ratiño. Pois, Fernando Valcárcel, que alegría de verche. Estaba aí tampouco que non nos veíamos, Pois sí. Mira, ahora estaba co libro este, mira que, pois mira, para falar contigo un pouco tanto do hotel como do teu traballo de investigación. Oye, como che entrou a ti esa pasión por este hotel, por este edificio, por todo o que representou nesta cidade o Gran Hotel Roma? Pois contoche, Paco, o Gran Hotel Roma xorde nunha conversa de bar que onde se pechan os mellores tratos e onde se paren as mellores ideas. Falando cuns amigos, decatámonos de que era necesario e urxente falar sobre este hotel que foi tanto para a cidade de Ourense, tanto no plano arquitectónico como no plano cultural. E que historia ten o hotel? O sea, como resumirías tú un pouco a historia deste establecemento emblemático aquí na historia da cidade? Pois, desde o punto de vista arquitectónico, o que é o edificio do Hotel Roma xorde dun proxecto de Vázquez Gulías datado no ano 1915 que deseñou un edificio de 3 alturas, ático retranqueado, rematado nunha cúpula de base rectangular sobre un edificio xa preexistente no que se atopaba a Fonda Cuanda. A Fonda Cuanda foi un encargo de José Cuanda Cruz, un industrial que na Rúa do Progreso, bueno, cousas curiosas, vouche contar. Progreso, a Rúa do Progreso non se chama Progreso porque era a arteria principal e porque era que seccionaba a cidade na que se instalaron comerciantes e servizos públicos. Chámase Progreso, o seu nome oficial era Calle Progreso 1840, por o levantamento progresista contra o absolutismo de Fernando VII e os carlistas. Porque non o sabía, me refiero, isto foi cousa do amigo Avelino, Sí. porque teño que dicir que o Hotel Roma é un libro coral. Está de un amigo meu que non hai que saber, que hai que ter o teléfono dos que saben, e iso foi o que fixen eu. Chamar os que sabían. Entre eles a ti, Paco. E que representou? Que representou este hotel na historia contemporánea da cidade? Pois na súa cafetería, inaugurada no ano 1925, naceron a Peña dos Sabios, había un círculo o Círculo Azor, me refiero, había a Peña dos Asedrecistas, podemos falar de figuras enlleiras como Otero Pedrallo, como Vicente Risco. Foi, non sei, eu digo moitas veces que foi unha industria sentimental. Porque a cantina, vamos, a cafetería, o café de allí estaba moi concurrido, non? Quer dicir, incluso tiña, pues, no libro que había as mesas e colocaban a xente pues, según súa afiliación política ou así, non? Así, estratégicamente, estaban a mesa do gobernador, a dos comunistas, a dos galeguistas, cada un guardaba o seu espacio con cautela e eso, a debida distancia, vaya. Que personaxes así ilustres se hospedaron aí no hotel? Mira, curiosamente, hai un capítulo que se chama de Transeúnte a veciño, Antonio Sáenz Díez Vázquez, un persoeiro que hoxe ten unha rúa importante na nosa cidade, hospedouse desde 1934 ata 1950, coincidindo ca xerencia de Barciela. Foron moitos anos. máis así xente visitas, pois, ou políticos conocidos ou tal daquela época? Bueno, desde Castelar, me refiro, foron moitísimos. Dicir que nos baixos do Hotel Roma tiñan consulta os médicos da época que non tiñan unha consulta fixa, que se desplazaban de outras cidades grandes como Madrid, e viñan oftalmólogos, especialistas en RIL, que viñan a despachar ao Hotel Roma, así como tamén presentacións de moda, a última moda da vida de París e de outras cidades. Pois era o que che digo, era o núcleo cultural da... algún tipo de festas ou algo, como se organizaba, por exemplo, aquí no Liceo, e todo isto? Sí, tamén é curioso, facíanse os té dansant. Eran xente de alta sociedade que facía festas privadas, bastante exclusivas, no hotel. Porque tiña boa cociña. Sí, era moi famoso a cociña de Mau. Tamén hai que dicir que o Hotel Roma foi o primeiro hotel con estrella Michelin, porque a día de hoxe concédese a restaurantes, pero tempo atrás concedíase a negocios de hospedaxe. Porque tamén ten aquí que había un transporte casi privado do hotel
que traía os viaxeiros da estación, que daquela estaba en outra cidade, que estaba en Canedo, non estaba en Ourense, a estación de ferrocarril, e os traían hasta o hotel. E logo tamén había un servicio hasta as Caldas, hasta os balnearios das Caldas, non? Eran os famosos Ripper. Sí, de eso sabes ti mellor que min, que eran eso, vehículos semellantes a un tranvía, non? Poderíamos decir, de tracción animal. Sempre houve un vínculo moi importante entre o Roma e a estación de Canedo, e máis a xerencia era compartida durante moitos anos compartiuse a xerencia do hotel ca cantina da estación de Canedo. Que pasou despois co hotel? Como rematou? Como chegamos a esa situación de perder un edificio emblemático, unha maravilla de edificio, dun arquitecto como Gulías, para transformar, non, para derribalo e construir unha mole ali horrible que pasa sempre. Como pudo suceder iso? A idea era reinventar o hotel, convertilo en apartamentos conservando a parte baixa, pero despois, eso, nos anos 70, víctima da especulación e máis da piqueta, pois perdímolo. O único que queda ahora son as Galerías Roma, como lembranza do hotel, non? Porque eu teño visto fotos que paraban ali os autocares, non? De línea, de taxi, ali subindo xente. Sí. E nos baixos do hotel, como dicías ti, había un servizo directo á estación, ocuparon pois servizos como tamén estivo o servizo de correos, a fundición de carril. Foi o que che digo, a Rúa do Progreso era a principal vía da cidade. Entón, era parada obrigada dos viaxeiros, e onde se establecían as tendas de ultramarinos, as ferreterías, era... Ordes algunha anécdota que así un pouco de... Mira, a día de hoxe que poden os outros viaxantes deste magnífico tren corroborar, a cortadora de fiames do Hotel Roma é a cortadora de fiames que está no Pepinillo, da Rúa Reza. Esa de color así que tira alaranxado. Consérvanse moitísimos elementos do Hotel Roma, moitos. Curiosidades, pois o que dicías ti, conservaron o Garaxe Roma e a Galería Roma conservan o hotel, pero en un recordo pois exiguo, casi non sei, bueno, ridículo non vou dicir, pero que eso, porque ten moitísima historia este hotel. Este hotel foi vestido polos Mobles Rodríguez, as escaleiras e os balcóns son da Fundición Malingre, me refiero que era historia viva da industria ourensana. Pois vamos continuar o viaxe e agradecerte tamén que veñas aquí neste tren a casi inaugurar un pouco as visitas e as viaxes que vamos facer con a maleta de Aurea. Recomendo vos a todos este libro que é unha maravilla, que si podedes por aí que xa está máis que esgotado, pero bueno, non tes pensado sacar outra edición? Non, saíron 400 exemplares e vendéronse todos, pero na Biblioteca Pública Nos hai... Nas bibliotecas pode... Sí. É dicir que é unha maravilla, non só para conocer a historia do edificio, sino a historia de unha época en Ourense que foi glorioso, creo que coincidindo ca xeración Nos, coincidindo con un montón de artistas plásticos, e nada, que de novo agradecerte que veñas aquí con o noso tren. Esperamos contar contigo máis ocasións para falar de outras cousas. Só dicirvos que o próximo viaxe vamos fazer unha viaxe algo terrorífica, por si vamos falar do Samai e de todo o que leva. Nada menos que con Ladislao Castro, un experto en prehistoria e en historia de aquí da Galiza. Bueno, esperábamos, vémonos todos na estación, subiremos outra vez aquí a este tren que recorre toda a historia da provincia e da cidade. Nada, que teñades un bo viaxe e nosotros, pois, xa nos apeamos aquí.